O 2020 marcou un antes e un despois entre toda a cidadanía. Ese algo demostrou o pasado ano foi a importancia de poñer en valor a valentía, o compromiso e a xenerosidade nos momentos máis adversos. Unhas calidades que puseron en práctica os dous galardoados nos premios Cidade de Pontevedra. Este foi o sexto que convertou a Paula da Pena nunha das premiadas no día de hoxe. A futbolista que se negara a homenaxear a Maradona quiso compartir este recoñecemento con todas as mulleres. A día de hoxe aínda non son consciente do que este sexto significou para moita xente, pero síntome moi orgullosa de facelo e desta forma representar a todas esas mulleres que loitan pola violencia machista día a día. Por iso, considero que este premio non é para min. Este premio é para todas esas mulleres, as que dan a cara cada día, as que loitan polos nosos dereitos e, por suposto, para aquelas as que lles quitaron a voz e non se atopan entre nós. Os premios Cidade de Pontevedra tampouco quixeron esquecer o labor que desempeñou todo o persoal sanitario e sociosanitario durante a pandemia. A eles foi a parar o galardón na categoría xurídica. En los años que llevo de profesión no había visto compañeros exhaustos, impotentes, con miedo e incertidumbre, con secuelas físicas, deshidratados y desmayados, pero tampoco había visto tanta entrega, tanta valentía, motivación y dedicación, tanto a nivel profesional como personal, trabajando al límite y afrontando una carga de trabajo sin precedente en la atención de pacientes COVID y sin dejar al lado el resto de los pacientes. Ojalá esta crisis pronto forme parte del pasado. Para ello sigue siendo imprescindible la responsabilidad, el esfuerzo y el apoyo por parte de todas las personas. O alcalde de Pontevedra aplaudiu no seu discurso o sexto da xogadora Paula da Pena e aproveitou para reclamar a necesidade de reforzar o sistema público de saúde. Unha das principais conclusións que debemos extraer desta pandemia é a necesidade de reforzar e defender un sistema sanitario público como garante da atención universal e baixo criterios de equidade. Precisamos unha sanidade pública de calidade para facer fronte tanto a esta pandemia como a futuras crises sanitarias que, segundo apuntan voces expertas, se poderían derivar da actual situación de falta de compromiso co medio ambiente e coa saúde do planeta. Sergio Heredia e Micaela González foron os encargados de poñer o toque musical durante todo o evento. Un acto que se clausurou coa interpretación de Óscar Ibáñez do himno galego.